realmente, como non cambiemos, como Europa non se tome en serio un pouco todo, ou máis en serio, ou sexa capaz de adoptar decisións claras a favor da enerxía e da industria, desde logo as nosas empresas será imposible que compitan no mercado internacional. E hoxe en día, que digamos as distancias xa quedan reducidas a unha mínima expresión e a logística cada vez digamos que é máis barata, salvo certos acontecimentos que evidentemente influen, o que estamos a facer é condenar a Europa á desaparición de industria. Eso, evidentemente, eu creo, eu, como pai de familia, pois, dóeme, sinceramente, porque o que estamos facendo é que os nosos fillos, os netos, perdan oportunidades de poder traballar en Europa. Podemos permitirnos o luxo de falar de electrificación, de mobilidade eléctrica, de todo, pero que sin redes eléctricas e sin unha planificación enerxética clara, rigurosa e a largo prazo é que é imposible de cumplir.